Comezamos unha nova semana de saúde, saúde e conciencia na sintonía de Radio Culleredo. Temos a Martín Iglesias, a Glendez, a Tino Pérez e, como sempre, convidados de excepción que nos van a falar de eso que din: a saúde é o que importa. Pois é verdade. Que tal, compañeros e compañeira? Moi bo día. Hola, buenos días. Hola, que tal? Bueno, de que imos falar hoxe? Pois hoxe, Fran, imos falar dun gran problema na sociedade actual como é o alcohol. Para facernos unha idea, en España o consumo de alcohol está por encima da media europea e relaciónase cunhas 20.000 mortes ao ano. Pero a pesar de saber que é perxudicial, todo o mundo o probou algunha vez e algunhas persoas incluso consumen de forma habitual. Entón entendemos que engancha de algunha maneira, non? Pero por que engancha? Bueno, esto es bastante curioso, ¿no? Nos parecía adecuado traerlo para darle un poquito de contexto, ¿no? A qué pasa en nuestro cerebro cuando bebemos alcohol. Por un lado, se activan las zonas de este cerebro que media el sistema de recompensas, entonces nos da un chute de placer. Y además, apaga esas zonas del cerebro que controlan las emociones negativas, como puede ser el estrés, la ansiedad o una tristeza, un dolor emocional. Entonces, sabiendo esto, ¿no?, me va a dar un chute de placer y además me hace desaparecer esa tristeza o esa ansiedad. De buenas a primeras parece coherente beber, yo lo haría, ¿no? Sí. El problema es que con el consumo excesivo y repetido aparece algo que llamamos tolerancia. Es decir, cada vez necesitamos más cantidad y además no conseguimos ese mismo placer. Y creo que aquí es ese círculo vicioso, ¿no? Ahora nos contará Manuel, que se crea un poco en el consumo excesivo. Necesitamos más porque ya no conseguimos ese efecto placentero y además el no conseguir ese chute nos produce una frustración que nos lleva a seguir bebiendo. E que produce isto no noso corpo, no noso organismo? Pois trastornos en moitos órganos, principalmente no cerebro, dana directamente ás células cerebrais e as vías de transmisión entre elas, producindo trastornos de saúde mental variados, depresión, ansiedade, e tamén trastornos de pensamento e de coordinación de movimentos, quero decir que afecta moitísimo ao sistema nervioso. No corazón, sabemos que esnaquiza o músculo cardíaco, fai moitísimo dano ao todo o músculo estriado entero cardíaco, producindo enfermedades como insuficiencias cardíacas por miocardiopatías dilatadas. E despois o que máis coñecemos nós é o dano que lle fai ao fígado, non? O máis extendido. Cirrose ou fibrose hepática que poden acabar en cancro hepático. Ademais, sabemos que o alcohol é precursor de moitos tipos de cancro, ademais de gorxa, mama, esófago, colon e outros, non? Participa activamente en destrozar o organismo porque xa sabemos que o alcohol realmente é un tóxico. Hai só que aprendemos a metabolizalo hai moitos anos por unha enzima que temos no intestino e podemos metabolizar unha sustancia que realmente é un tóxico, é un asesino. Bueno, despois de dar esta breve explicación da repercusión que ten o alcohol no noso corpo, fainos ilusión presentar o invitado que temos hoxe aquí, Manuel Laje, psicólogo en UTACA. Bos días, Manuel. Hola, que tal? Explicar o que quere dicir UTACA, que son as siglas de Unidade de Tratamento do Alcohol e Condutas Adictivas. Correcto. E que ademais é un recurso sanitario disponible para a poboación. Correcto. Bueno, Manuel, como dixemos, vivimos nunha sociedade no que o alcohol está moi presente, está socialmente aceptado, digamos así. De feito, hai noticias que celebramos brindando, ou ata fai pouco decíase que era sano unhas copas de viño para o noso corazón, ou incluso para excusa para quedar socialmente cos amigos, non quedar tomar unha caña. Cal é a túa percepción sobre respecto a isto? Pois eu vou romper unha lanza en favor do alcohol, porque aquí parece que é tremendo. E o alcohol non é nin bo nin malo, é igual que un coitelo. Un coitelo pode servir para cortar pan ou pode servir para facerlle daño a alguén, non? Bueno, pois o alcohol non é malo, o que é malo é o mal uso que se pode facer del. Entonces, bueno, pois eu non estou nin a favor nin en contra do consumo de alcohol. Eu creo que é unha droga legal ca que temos que convivir, non vai a desaparecer. É unha droga incluso ben vista. Sí, a eso me refería, non? Que... É dicir, nas celebracións, pois parece que Sin alcohol é raro imaginar unha boda sin alcohol, por exemplo. Sí, hasta parece que hasta nos premiamos un pouco, ¿no? De, pues, conseguí esto, vamos a celebrarlo con unha cervecita, A ¿no? xente queda para tomar algo. Sí, no, de feito, é que xa non é que sea ben visto, é que se non bebes, vas a unha boda e non bebes, xa te miran raro. Claro, que te pasa? Estás enfermo. Sí. Estás tomando antibiótico. Claro. Entonces eu creo que o que temos é que enfocar isto de outra maneira, non? En lugar de asustar a xente ou de demonizar o alcohol, o que temos é que falar de unha sustancia que é peligrosa, igual que é peligroso conducir. Entonces, para que a xente poda conducir ten que pasar unha formación, educarse en como hai que levar un vehículo por unha vía. Pois eu creo que deberíamos de educar a xente para que aprenda a beber se o vai a facer. E para eso significa, que significa? Pois hai que falar do que realmente é. E a xente non é tonta. A xente non quere acabar con unha cirrosis, nin quere acabar tendo problemas familiares, que esa é outra cousa que falou, fixeches unha presentación desde logo moi ben feita, moi corta, moi breve, pero moi completa, non? Pero botei en falta, ao mellor, falar máis dos efectos a nivel de familiar, social, etcétera, que ten o alcohol, que ten un impacto enorme. É dicir, cando Glenda nos veu visitar, enseñeille o fichero que temos de archivo de xente que pasou por ali, pero cada unha desas carpetas é unha familia. Non é só o paciente, é que hai un fillo, unha filla, un cuñado, un irmán, uns pais que están afectados, non? Entonces, ese efecto multiplicador que ten o alcohol é un coste enorme. Entonces, eu creo que merece a pena invertir en prevención, en educar a xente que vai a beber, porque vai a beber, isto non nos vamos a negar. Eu cando vou aos colegios, lles digo, claro, ven un señor gordo, calvo, feo, que vai ali a falar de alcohol e se botan as mans á cabeza os rapaces. Digo: "Mira, eu non vos veño a decir que non bebades, xa sei que o facedes, é dicir, pa que vos vou decir que non fagades algo que xa estades facendo? Eu que vos veño a decir é que se vades a facer algo que é peligroso, que sepades con que vos vades a encontrar, que vades a manexar, cales son os límites adecuados e cales non, e logo cada un que faga o que vexe". Eu creo que naide é tonto, naide decide: "Vou a beber demais para ter un problema", non. Si tú conoces os límites, sabes as repercusións que pode ter e como se pode conseguir un consumo máis ou menos non peligroso, vamos a decir, calquer consumo peligroso, pero bueno, reducir o riesgo, pois eu creo que a xente escolle esa vía mayoritariamente. Que vai haber xente que se pase, seguro. Supoño que o risco tamén é cando pasamos dese consumo colectivo a un consumo xa individual e abusivo, non? Sí. Glenda decía moi ben, naide se engancha a meter os dedos no enchufe. A xente que se engancha a algo que lle produce placer, non algo que lle produce dolor. O dolor ven despois. O que pasa que un empeza por "que guai é isto, que ben me senta". O que pasa que, efectivamente, o consumo repetido e determinada vulnerabilidade que tamén existe, pois fai que unha persona acabe consumindo non xa porque lle guste ou porque lle senta ben, sino porque se non fais ponse mal e encontrase mal, non? Entonces, non consume para estar ben, sino para non estar mal. E aí é onde empeza o problema, non? Eso que está perfectamente explicado, que señais poden indicar a un individuo que ten unha dependencia do alcohol ou que señais pode ver a familia ou os achegados de que esa persona ten un problema co alcohol? Cales son esas señais que ti crees que? A ver, eu penso que non todo o mundo podería casi identificar aí o típico alcohólico que todo o mundo recoñece, que é o señor que ten o tetrabrik de Don Simón ao lado, con nariz así colorada, que lle ten as más, bueno, ese é un alcohólico xa de larga evolución que ten unha clínica de abstinencia moi evidente e que é moi fácil de reconocer. Pero hai moita xente que ten un consumo problemático de alcohol, que son alcohólicos funcionais, que todos convivimos con eles, non? E que son difíciles de identificar, pero que é o que suele ocurrir? O que suele ocurrir é que a persona empeza a facer un consumo de alcohol no que xa non disfruta del, sino que xa se sinte obligado ou o fai porque se non o fai se encontra mal. Entonces, a partir dese momento empeza a haber cambios de comportamento no carácter. Normalmente o efecto que ten o alcohol, o efecto cando se bebe, pois parece que é un pouco máis desinhibidor, euforizante, etc. Pero o efecto diario do carácter, a persona vaise sendo máis irritable, enseguida se enfada ou está de mal humor, non sabe por qué. Nótase Efectivamente, nas relacións ca familia, que empeza a haber problemas, empeza probablemente, pues, a ter conductas un pouco máis agresivas do normal, moi frecuente tamén, e logo abandono de unha vida que ao mellor antes tiña para dedicarlle máis tempo ou máis ao consumo de alcohol, non? Empeza a haber un cambio e a xente nota: "Pero que lle pasa?" Algo lle pasa, non? Non sabe moi ben identificar, pero sí que a xente o percibe enseguida, claro, ao final a explicación é Hai un perfil máis frecuente de persona que acude a Utaca ou non identificáis un perfil, pois, varón, yo que sé, casado, que ahora mismo está jubilado, por decir algo, eh? Sí, mayoritariamente, bueno, trouxen aquí uns datos que vos quería comentar do ano pasado e deste ano, pero bueno, mayoritariamente, para que os fagades unha idea, no ano 2024 as persoas que acudiron foron un total de 567 casos novos ou retornos, dos cuales 379 eran homes e 188 mulleres. É dicir, hai unha proporción ao mellor de 1 a 4 ou 1 a 3 aproximadamente, non? Isto foi variando. Cando eu entrei, que entrei no 1994, pois a proporción era mellor de 14 a 1. Sí, te iba a decir, no me parecen pocas, en número. O que pasa é que isto foi cambiando, afortunadamente, porque tamén é unha cousa importante dicilo, o consumo de alcohol en mulleres ten unha serie de características específicas que o fan tamén, digamos que máis señalado ou máis perseguido ou peor visto, vamos a decirlo así, todavía, a día de hoxe. E esas mulleres, hubo un momento en que, bueno, pues vivían a escondidas, negaban o problema, incluso a propia familia non querían levala a ningún sitio porque lles daba vergonza e eso. A nosotros en consulta nos resulta máis difícil de identificar. Eso empezou a cambiar. Afortunadamente ahora, pues, as mulleres piden axuda, están superando, bueno, e a sociedade en general está superando esa discriminación que existía, ¿no? Todavía queda moito por recorrer, evidentemente, pero bueno, ahora as mulleres van e piden axuda e demandan tratamento, ¿no? Estamos vendo, pues, que hai unha afluencia maior. Probablemente ese porcentaxe de consumidoras xa existía, pero estaba oculto e agora se está mostrando. Me comentabas el otro día, que a mí me pareció interesantísimo, que vais a empezar además un proyecto, una serie Empezó de hoxe. Empezó hoy una serie de grupos específicos de mujeres, ¿no? Para que se sientan también, pues, más seguras, trabajar sobre esos perfiles concretos. É unha experiencia que xa fixemos en dúas ocasións, chamamos en aquel momento Grupo Higía, bueno, non me vou poñer ahora moi estupendo, pero era unha heroína griega, ¿no? Sí. Entonces, empezou hoxe outro grupo que vai a durar 3 meses con un tratamento específico para mulleres bebedoras. Non é un gueto, nin é unha exclusión porque sí, é unha necesidade, é dicir, as mulleres necesitan un espacio no que se podan sentir máis seguras para poder manifestarse. Todo surgiu porque empezamos a ver que nos grupos que temos, que son mixtos, as mulleres están moito máis retraídas, non comentan o que tal, entón pensamos en facer un grupo no que estuveran solo elas, que se sentisen máis cómodas, máis tranquilas, e efectivamente foi o que ocurriu. Ese grupo explotou e tuvo bueno, pues un éxito tremendo porque as mulleres ali foron donde se soltaron e empezaron a falar seguras, de cousas que antes non falaban. Por exemplo, nos grupos masculinos nunca elas se referiron ao uso do alcohol para ter relacións sexuais, por exemplo. Que é moi frecuente. É dicir, as mulleres bebedoras moitas veces utilizan o alcohol como desinhibidor para poder satisfacer a demanda do seu marido, etc. etc. E eso non salía nos grupos. E, sin embargo, no grupo Higía, sí, foi un dos temas estrella. E, consecuentemente, que pasa con ese tema? O deixar de beber, que é a consecuencia, non? Entonces, foi un grupo moi moi interesante. Funcionou moi ben. Mira, aínda o que hai que avanzar como a sociedade, aínda. Sí. Aquí é onde se ve realmente en onde estamos, non? Falase moito a nivel teórico e tal, pero logo na práctica, vosotros vedeslo nas consultas, me imagino, non? Igual que todavía queda moito camiño por andar, non? É dicir, aquí andamos, bueno, ni tan mal, pero todavía queda moito por mellorar, non? Volviendo un poco a Autaca, ¿no?, al trabajo que hacéis, nos gustaría saber un poco cómo llegan las personas a vosotros. Pues si alguien ve esto, escucha, ¿no? ¿Cuál es la manera de contactar con vosotros? Pode entrar pola porta, pedir cita directamente, non hai que facer ningún trámite, pero que é o normal? Pois o normal é que a través dos profesionais de saúde de atención primaria, tanto enfermería como médico de atención primaria, pois lles faciliten o contacto co recurso. Poden ben pedilo xa vosotros como sanitarios, podedelo solicitar directamente pois a través da plataforma que ten o Sergas para eso, ou chamando por teléfono, non hai ningún problema tampouco. E tamén o poden facer, pois, a través de outras vías, non? Hai xente que ven, pois, por servicios sociais municipais ou de outro tipo, que tamén contactan con nosotros, e outros veñen, pois, por outras vías, como tamén pode ser a judicial, a veces eso tamén ocurre. Pois xa sabemos que ahora hai moitos problemas de violencia de xénero, 80% dos casos de violencia de xénero participa o alcohol activamente en ese problema. Entonces hai moitas sentencias que incluyen a necesidade de un tratamiento nese tema, ¿no? E outro tipo de delitos, por exemplo, contra a seguridade vial do tráfico, non? Que hai moita xente, pois, que perde a súa libertad incluso, cumple, isto hai que decirlo porque parece que a xente pensa que non se entra en prisión por conducir baixo os efectos do alcohol. Bueno, ao mellor a primeira non, a segunda quizás tampouco, pero a terceira casi seguro. Eh? Entonces hai que decirlo, que a xente vai a prisión por conducir baixo os efectos do alcohol. Eh? Entonces hai que tomarlo en serio. Pero sobre todo a xente ven por iniciativa propia en moitos casos, non? De feito, teño aquí unha relación, pois o ano pasado, por exemplo, por unidades de drogas ou outras unidades de alcohol viñeron 4, por atención primaria 109, por hospital ou unidade de saúde mental especializada 152, servicios sociales 58, legales ou policiales 19 e por iniciativa propia ou familiar 201. Dicir, a maioría. Bueno, la mayoría, curioso. Foi por iniciativa propia, sí, o boca a boca. Bueno, entiendo que quien va por iniciativa propia ya tiene, como quien viene a la consulta sabiendo que quiere dejar de fumar, ¿no? Ya hay una parte del trabajo, la más difícil queda, pero bueno, una importante ya está ahí. Pois eu creo que a máis difícil é conseguir a motivación. Toma. Llegar, ¿no? Si tú consigues a motivación, o paciente vai a facer o que poda por axudarche. Si é ao revés, telo moi difícil. Máis difícil. Claro. Porque é común que vaya algún familiar pedirvos a vosa axuda. Sí, é moi frecuente que moitas veces seña primeiro familiar o que vai a solicitar información, que eso tamén a xente o ten que saber. O que queira ir por ali pode ir de visita. É dicir, non ten que ir a poñerse a tratamento ni nada por el estilo. Pode ir de visita. Se alguén ten dudas, que veña, que vexa, que fale con nosotros, que se entere de como traballamos e despois que decida se quere vir ou non. Non é a naide que pase por ali o vamos a engrilletar e o vamos a meter, no. A fichar. Todo o mundo entra e sale, non hai ningún problema, vale? Conocer un poco vuestra forma de trabajo. No sé si puedes explicar brevemente un poco lo que vosotros creéis, cómo creéis que se debe de trabajar. A mí me encantó, ¿eh? Tengo que decir. Nosotros traballamos dentro dunha filosofía que é a da entrevista motivacional, é dicir, nosotros pensamos que é a persona suficientemente intelixente, suficientemente formada e capaz e con as súas capacidades para tomar decisións como para saber o que quere e o que non quere. E nosotros somos unha ferramenta que nos ponemos a súa disposición para que consiga. A veces está desorientada ou mal informada. Entonces nosotros damos esa información e a persona é que decide. Entonces nosotros traballamos sempre a partir da demanda que se nos propón. Claro, se a demanda non coincide, por exemplo, se a min alguén me dice: "Quero que me axudes a suicidarme", por exemplo, pois eu lle vou decir: "Mira, eso non podo facer". É dicir, eu intentarei poñer toda o meu conocimento, a miña experiencia para intentar buscar alternativas, pero non lle vou axudar, está claro, non? Entonces, todo o que eu crea que é beneficioso e el demande, eu voume poñer a súa disposición. Pero sempre o liderazgo ten a persona. Nunca vamos a facer ou a obligar a nada que a xente non queira. A mí me gustó mucho una cosa que comentabas el otro día cuando me dejasteis ver los grupos, etcétera, de no vamos a obligar a nadie a un consumo de alcohol cero, porque a veces eso tampoco está en nuestro objetivo, sino beber o reducir de tal modo que no entrañe ningún peligro, ¿no? Claro, é que esta postura radical que, bueno, pues eu entendo que haxa outras maneiras de enfocalo, non? Se non é o que digo eu, pois entonces non vale ou non te atendo, pois aí probablemente haxa personas que non entren, que non teñan cabida. Nosotros pensamos que nos vale calquer cousa, claro, preferimos a excelencia, pero se non me das un 10 e me das un 7,5, pois ao mellor o teño que coller. Entonces, por qué? Porque si estás conmigo, mentras esteñas, podemos ir traballando tamén unha evolución, e mentras te estamos acompañando, estás en un entorno seguro, nosotros non despreciamos nada. Si alguén me dice: "Mira, eu non quero deixar de beber, pero vou a ver si reduzco", bueno, pues vamos a ver si conseguimos, ¿no? E iso é o que facemos. Pois aí, aceptar a todo o mundo. Aí parece moi interesante o que estás dicindo, ademais creo que é o máis realista, non? Sí. Intentar conseguir dar consellos para que a xente sea capaz de controlar o que bebe. Sí. Primeiro, que nos podes decir desos consellos? E despois a segunda pregunta, que me parece moi importante, é que esta xente que xa tivo un consumo alto de bebidas alcohólicas, cando baixa o consumo, é fácil que volva a subilo? Claro. E como tratamos esas recaídas? Primeiro, varias cousas. Hai casos en que eu non lle podo, teño que aceptarlo porque non me queda outra, pero non podo estar de acordo con un consumo controlado, con un programa de vida controlado. Por exemplo, alguén que ten un problema de saúde grave como unha cirrosis ou outro tipo, pero unha cirrosis é máis típico, non? Eu non lle podo decir: "Bueno, pues si consigues beber solo 5 Vs a semana, pues entonces, bueno", no, porque aí a indicación é consumo cero. Entonces, eu lle teño que decir: "Mira, si tú queres beber 5 Vs, como se queres beber 50, pero eu non podo estar de acordo con eso. Vou a intentar convencerte de que seña cero, vale?" Outra cousa é que hai personas que, bueno, teñen unha situación en que hai un consumo de riesgo, pero non hai unha indicación de consumo cero por diante. Entonces, bueno, pois aí negociamos. Negociamos. Entonces eu sempre intento sacar todas as miñas artes de seducción e conquista para convencer a persona de que negociar a baixe todo o que podo. A veces me sale ben e outras non. Entonces, pero sempre xogo unha carta, teño un as na manga, que é precisamente o que vos decía, que eu creo en que xente hai de todo, pero a inmensa maioría da xente non é tonta. Entonces, eu creo en que a xente a veces se ten que convencer por sí mismo, que eu por moito que lle diga, por moito que lle venda, que por la miña experiencia e tal, a xente dice: "Vale, pero eu controlo, eu isto no, todos o facemos". Entonces hai que deixalo que se esnafre, como digo eu. Hai que decir: "Bueno, eu sei que isto non vai a salir, pero voucho comprar. Non che digo a miña expectativa, pero tampouco che digo que vai a ir ben". Eu digo: "Bueno, pues si tú crees, vamos a probar e a ver que pasa. Pero, e si fracasas, que vai a pasar?" Entón, eu sempre lle poño por diante un futurible. Si tes éxito, moi ben, enhoraboa, genial, tan amigos. Pero si fracasas, que vai ocurrir? Te vas a rendir? Vamos a renegociar isto? No, si fracaso, deixo". "Perfecto, cómprocho". Xa está. Unha persona que leva 20 anos bebendo, que leve 20 anos e 6 meses, pois non vai cambiar nada. Ahora, se os 20 anos e 6 meses se convence de que efectivamente non o controla e non pode, entonces vai a probar outro tema e lle vendo o outro tema que lle digo: "Bueno, vas a deixar de beber, pero temporalmente, eh? Isto non é para sempre. Vas a deixar de beber unha temporada e vemos que pasa. E dentro de 6 meses renovamos isto". A xente cando deixa de beber normalmente ve os beneficios e supera a fase mala, a fase difícil, e empeza a ver os beneficios sin o coste. E dice: "Carai, isto me gusta, isto non está nada mal". E digo: "Oye, e se o prolongamos outros 6 meses máis?" Dice: Sí, outros 6". E vou ganando terreno. E chega un momento en que el mismo dice: No, isto non quero deixar". Sí, consigue esa motivación, motívalos para". Efectivamente. O que pasa é que se tú lle vendes: "Nunca máis vas a poder volver a beber", eso psicolóxicamente é unha losa que, uf, é difícil de soportar, non? Hai xente que sí, pero moita xente non o soporta. Eu que son un pouco trilero, voulle vendendo un pouco o tema e a xente ao final che dá razón, dice: "Ui, se me chegas a decir isto, que levo 2 anos sin beber e tal, se me chegas a decir ao principio, non volvo". Sin embargo, foi así, comendo, como digo eu, comendo a empanada cacho a cacho e comendo a empanada inteira. Se das inteira, mellor non a comen. Claro. Y frente a las recaídas, esto a nosotros como profesionales creo que es lo que más nos cuesta. Un poco poniendo otro ejemplo, nosotros con la deshabituación tabáquica, ¿no? A mí es lo que más cuesta arriba se me hace manejar las recaídas. A recaída forma parte do proceso, dice a teoría, ¿no? Sí. Pero senta mal. Senta muy mal. Les sienta mal a ellos como paciente y a ti te sienta mal. Fracasado. Efectivamente. Pero non é un fracaso. É, bueno, un feito que ocurre, desgraciadamente, é que, bueno, pues vai ocurrir, vai che ocurrir a ti, a min, e a él, a todos nos vai a pasar. Que ocurre? Que sí que é un momento que é bon aproveitar precisamente para o mellor xogar ben as cartas. Si tú, cando unha persoa se fracasa nese intento, ten unha recaída, está mal, e metes o dedo na llaga, mal, é unha mala política. Nese momento, ao contrario, nese momento, sin quitar, sin restarlle importancia, sin reforzar a recaída, pero hai que acollelo. E hai que decirle: "Bueno, por desgracia ocurriu, xa non hai volta atrás, pero desto sálese". É dicir, isto pode ser, é recuperable. E máis, ahora non o ves, pero a mellor isto che sirve de cara ao futuro para que disminuye a probabilidade de que volva a pasar. Pero ahora hai que comer o sapo. Este sapo xa o temos aquí e hai que comelo. Eh? Entonces, en lugar de reñir, reñir non funciona nunca. Acórdase que lle preguntaba outro día no grupo esto de reñir, e un decía: Sí, que hai que reñir". Non é unha boa política. A algún lle sirve, pero moi poucos, moi poucos. Sin embargo, ao contrario, se tú non te ensañas con esa persona, non lle botas a bronca, tampouco reforzas, é dicir, tampouco lle dices: "Moi ben, chaval, que ben fixaches tendo recaída". No. Si tú de alguna forma reconduces eso para decir: "Bueno, isto é unha desgracia, pero tamén unha oportunidade", é dicir, hai que aprender dos errores, que é o que pasou, vamos a analizar a recaída, como chegaches a ese punto, e sobre todo, mereceu a pena. É dicir, a factura que veo ao final, a enchenta mereceu a pena ou é demasiado cara? Se é demasiado cara, tens que aprender que non compensa. Bueno, pois se sirve para a próxima vez, bienvenido sea, ¿no? Pero o sapo hai que comelo, é dicir, o período ese de mala conciencia, físicamente ademais as recaídas en alcohol son tremendas porque o corpo acostumbra o malo, pero tamén o bon. E claro, alguén que leva un tempo desintoxicado, que o organismo está, ai que bien, ai que bien, e de repente lle pegan un acelerón destos brutales, madre mía. É como que está sin comer non sei canto, de repente como morre. Pode morrer. Creo que tenemos tiempo para una última. Sí. Bueno, esto es un poco reflexión, bueno, sobre el papel del alcohol en la sociedad, etcétera, pero es una curiosidad. El otro día leí que España es el país donde más se consume cerveza sin alcohol y me pareció súper curioso y me despertó la siguiente pregunta, que no encontré la respuesta porque está hecho normalmente estos estudios por las propias empresas. Entonces, Hay que tener cuidado. Claro, no sé cuál es vuestra percepción, si este aumento del consumo está siendo en favor de gente que desplaza el consumo de alcohol o, sin embargo, por esto que hemos dicho de la sociedad, de que celebramos todo bebiendo, como que pedir un agua, un zumo igual está mal, que al contrario, que igual esta cerveza sin alcohol está cogiendo ese tipo de público que ya ni bebía. No sé si tenéis algún dato o alguna reflexión sobre este tema. Datos sí que temos, no sentido de que o que se produxo nas últimas décadas en España, xa non nos últimos anos, non? É unha polarización do consumo, é dicir, hai máis xente abstemia, pero tamén hai máis xente bebedora problemática. E digamos que da campana de Gauss, a zona intermedia de consumo razonable, moderado, máis de tipo mediterráneo, esa disminuiu. Entonces, que é o que está ocurrindo? Pois que efectivamente hai xente que se desplaza a consumo cero ou casi cero, pero tamén hai xente que é o Que bebe lle pega moi duro. Non sei se respondín a Sí. A ver, pois a verdade que o programa é moi interesante, ademais a nos fai especial ilusión acercar os recursos á poboación de Culleredo, non? Por último, facerche unha última pregunta que lle facemos a cada invitado, e que imos facer a futuros invitados, un pouco máis persoal. Ui. Sí. Nada difícil, nada difícil. Sí. Que momento para ti é saúde? Por exemplo, pois tomar un café despois de unha xornada de traballo ou un domingo lendo no sofá. Que momento para ti o consideras saúde? Eu teño a mellor algún para escoller. Desde logo, cando falo co meu fillo e vexo o meu neto, que son, vou a presumir, son abuelo en prácticas, levo 2 meses de abuelo. Unha boa. Entón, para min é un momento moi especial. Logo outro que tú dirás: "Pois vaya tontería". Unha das cousas que fago eu, casi todos os días, vou co coche a dar unha volta escoitando música clásica. Escoito música clásica. E a onde vas? Pois por aí, o Portiño, no, sin rumbo. Entón, pois vaya chorrada. Bueno, pois é un momento, non? Sí. Ler o periódico tamén me gusta moito. Leo dous normalmente. Por qué? Porque é un momento de intimidade. Métome ali no meu mundo. O que leo, evidentemente, pois, moitas das cousas non, Xa, bueno, claro. non coincide co que eu creo, pero bueno, é un momento de intimidade. E esas tres cousas eu creo que son as No, pois moi interesante. O do Tres coche sobre buenas todo, que tenche que gustar conducir, que Sí, pero é, a ver, non quero decir que a xente esteña tranquila, que eu vou atento, pero é un momento como que El Portiño dijiste, ¿no? Sí. Pero que non se preocupen, que eu vou atento, vou atento. Pois nada máis, simplemente darche moitas gracias por aceptar a nosa Cando invitación. queirades, no, as miñas son todas compañeiras, as que teño, e non son moi partidarias de, son bastante tímidas, entón o de expoñerse e ir a falar e tal, entón sempre me mandan a min, así que a xente cando pide algo sempre vai o mismo pesado, pero bueno, a ver se outro día conseguides que veña outra compañeira. Pois Vale. nada máis. Non. Moitas gracias, Manuel. Muchísimas Encantados, gracias, eh. Manuel. Nada, a vosotros, gracias. Moitísimas.